Por cierto, mientras me maquillo, vamos a falar do tema brochas, porque creo que non se lle dá a importancia que ten. Eu antes era das que usaba a brocha e ya, limpialas, pois, cando me acordaba, básicamente. Porque é que ao final estamos usando a brocha todos os días, utilizando produtos, acumulando grasa. Se non limpias as brochas, acumulas bacterias e eso vai directamente á piel. Eu de verdad, desde que me acostumbrei a limpiar e lavar as brochas, limpias casi sempre, o sea, usoas e limpios co spray que vos enseñei outro día, que se non o viches, daslle para atrás os meus vídeos e aí está, co comprei en Maquillalia. E unha vez a semana lavas con agua e jabón ou cada 15 días. Pero co spray casi sempre o segundo uso así, matemático, que utilizo spray para limpialas. Así que nada, acostúmbrate a limpiar as brochetas de maquillaje porque creo que é unha cosa bastante importante. E nada, pois este era un recordatorio amistoso de hoxe. Limpia as túas brochas. Adiós!